O Concello de Arnoia recibe ao redor de máis de 500.000 de euros. É certo que ten unha serie de empresas participadas e, polo mismo, ao longo deste tempo, o que é o Concello e as empresas participadas polo Concello xestionan ao redor, xa digo, simplemente no aspecto que denunciamos, planta de biomasa, artesanos e formación. Isto tendrá máis capítulos, xestiona ao redor de máis de 1.000.000 de euros.